Boas, pois eu son Aurora, estou vencellada tanto a intervención comunitaria como a poesía escénica. Bueno, pareceme unha boa oportunidade para coñecer xente, texer rede e desenvolver o proxecto no que estou actualmente. E estos son eu e dúas colegas de cativas con 10 anos ou así, e nos puxemos a escribir cales eran como un pouco a nosa meta na vida, que queríamos facer de maior, ese rollo, non? Entón unha puxo, non? Bueno, quero ser millonaria e ter un chalé e non sei cuánto tal. A outra, eu quero viaxar por todo o mundo, non sei que tal. E o que puxe foi, eu quero coñecer todas as aldeas de Galicia. En serio? Estou a facer unha cartografía poética do condado. Este proxecto bebe diferentes fontes, por unha banda da intervención comunitaria, da socioloxía e da poesía. Principalmente no que consiste é en localizar ou atopar aqueles lugares onde se vertebra unha parte importante da vida da comunidade, que eu chamolle un pouco puntos de encontro, lugares onde a xente se atopa, bota un conto, onde se crea un pouco o que é a vida entre veciñanza. Manifesto, cartografía dun encontro, actitude dependente, coordinación sublevada baixo o imperativo de a... Este proxecto ten como 3 fases que se entrelazan, non? A primeira sería contactar con xente de texido asociativo dos lugares. Como se configurou un pouco, é dicir, escolleuse un lugar de cada un dos concellos do condado. En cada un destes contactei ca xente para realizar o que lle chamo un punto de encontro, que é dicir, é un espazo no que dialogar, algo totalmente aberto, o que toda a veciñanza está convidada, e, bueno, no que falamos un pouco dos lugares onde se atopan, onde botas un conto, onde falas cunha veciña, este tipo de espazos. Posteriormente, bueno, hai un proceso creativo que xa empeza dentro do primer contacto, no que xa se empeza, bueno, te empezas a impregnar un pouquiño de todo isto, saen moitísimas cousas. A idea realmente é crear unha cartografía, un mapa en cada unha destas aldeas destes lugares e xogar cos múltiples contextos que a xente vai dando para a creación poética. Isto logo derivaría nunha intervención poética en cada un destes lugares aberto e en colaboración ca veciñanza, que é o que se está a texer e está a vertebrar moi ben. Desde múltiples vías, moi positivo. O que é a relación ca comunidade, ca veciñanza dos lugares que estiven visitando, que foi, basicamente, Cerdeira nas Neves, Oliveira en Ponteareas, Cabreira en Salvaterra, Mondariz Balneario, Toutón en Mondariz, é increíble. É dicir, a xente estáse a involucrar moitísimo, están saindo moitísimas cousas, a acollida vamos, moi bonita e, bueno, eso, a xente moi interesada tamén en participar no proxecto e tamén, bueno, de feito, xa fixemos varias colaboracións unificando, bueno, determinados elementos en Toutón, Oliveira, os seráns e demais, xa vamos a facer colaboracións en conxunto de cara a esa devolución final que será nalgún dos lugares sinalados como importantes polas persoas. Por exemplo, non sei, ocorreseme agora, en Cabreira, nun tramo de 700 metros, hai como 3 muiños, non? Entón, bueno, vertebrouse un pouco realizar un roteiro poético en colaboración ca xente que enlace estes muiños e un lavadoiro tamén. Pertenzo a estirpe de mulleres que acenderon a bomba, que consumiron a raiva e a sumisión milenaria nun intre. Moitísimas grazas a todas as persoas que están a colaborar no proxecto e unha aperta moi grande a toda a veciñanza destes lugares que, vamos, unha riqueza todo o que teñen, transmiten e que hai que revalorizar e apostar por el sen dúbida. O fío da historia que as súas propias mans asumiron a metáfora vacía.